A ver, queríamos amosarvos o programa de festas. E vedes que no día de hoxe, 5 de outubro, o primeiro, a primeira cousa, bueno, a primeira cousa é a única. 5, programa tarde da Radio Galega en directo. Temos aquí a concelleira de Turismo do Grove, a Emma Torres, e que agora non podemos falar moito porque están probando as 5 enzocas. Vou vos amosar a estas chicas que son pandereteiras daqui do Grove. Concelleira, traenos un agasallo, Emma. Así, mira. Trae aquí agasallos para todo o equipo. Esta é en francés, porque como a Festa do Marisco vai a ser internacional en breves, pues xa temos versión francesa do tema, e aquí tendes tamén. Pero a moza, aparte do que pon, esta está todo o pescador. Do mariscador, sí. Do mariscador, sí. Que espera que a moza original, que está ali. Agora coas carpas non a vedes tan ben, pero ali está, que é o símbolo, un dos símbolos do Grove. Entón, temos unha taciña para cada membro do equipo, eh? Que guai, grazas. Grazas, Emma. Está en francés, vosotros están en Rotonda, atención Maximino, vou na coller, bueno, por fora porque salgo na primeira saída. Bueno, pois o dito, xa rematamos no Grove. Foi un programa moi chulo. Estuvo moi chulo, xa tedes aí a actuación de 5 enzocas, varios cachiños, e nada, pois xa sabedes, a Festa do Marisco empezou hoxe, deixámola ben empezada, e tedes 10 días por diante para vir aquí. Vide, anima de vos. Non a visita o Grove.